Carlos Iglesias non repetirá na alcaldía da Illa de Arousa. Nun acto celebrado polo PSDG este luns no Concello Insular, o actual rexedor anunciou que deixará de ser o voceiro da formación na Illa de Arousa nas vindeiras eleccións. Carlos Iglesias explicaba que é o momento de dar o relevo a xente nova como Luís Arosa. Hoxe quero anunciar públicamente, como vos digo, que a miña etapa na alcaldía pois está a piques de rematar. Esta etapa na miña vida que teño a gran satisfacción de anunciar que o que xa todo o mundo sabe aquí na Arousa, que o próximo 28 de maio teremos un novo candidato e estarei eu, primeiro que nadie, apoiando a Luís Arosa, o meu compañeiro e amigo. O acto serviu para presentar a Luís Arosa como novo candidato do PSDG da Illa. O concelleiro tomará testemunha de Carlos prometendo continuar co seu traballo. Traballarei arreo defendendo os intereses deste pueblo. Petarei na porta de calquera administración para que proxectos que se va a levar a cabo sexan unha realidade e non consentirei que veña nadie a rirse dos veciños, como fai uns días de un alto cargo da Xunta a rirse deste pueblo. No acto estiveron presentes altos cargos do partido a nivel autonómico como Valentín Formoso, Carmela Silva ou David Regades. Os socialistas quixeron recoñecer o traballo de Carlos e dar a súa confianza a Luís Arosa. É un orgullo contar con alcaldes, con compañeiros que son capaces de dalo todo pola súa vila con discreción, que cando chega o momento non se aferran ao posto, sino que preferen dar traslado a un rapaz con máis ilusión, e que seguramente veremos a Luís dentro de uns anos facendo a mesma escola que lle deixaron sembrada os seus predecesores. Queda a Illa de Arousa nunhas mans de ouro. Unha persoa única, moi boa xente, moi traballador, moi intelixente, e que comparte con Carlos e con Manel un amor profundísimo pola Illa de Arousa. Luís Arosa será o candidato nas vindeiras eleccións, pero mentres Carlos Iglesias continuará sendo o alcalde da Illa de Arousa. O aínda actual rexedor sinala que deixará a primeira liña, pero non a súa militancia e o seu traballo no Partido Socialista da Illa.